Influencers, benvidas e benvidos á primeira edición do Elo Mais Influencer Race Spain. Hashtag influencer. Estamos á procura da persoa que faga o mellor contido e que se faga co favor da audiencia. Todos somos adictos a redes sociales. Non ás redes, non ás redes, non ás redes. TikTok e Instagram, eu sou máis de WhatsApp. Buscas coñecemento Máis cultura pop con marihuana. ou pasar o tempo. Estamos aquí na Influencer Race Spain Podcast. Sentirte validado, Lembrar de estirar. querido e apreciado. Aquí non gozaredes do apoio dos vosos seguidores? Tan fácil. Primeiro, van hipnotizando pouco a pouco, métenche na cabeza a idea de comprar. Somos influencers. Namaste. Así que síganme todos, comenten de bien like. Seguidores non preciso, nin haters que calar. Cristo, vai pegar, corre. O hashtag é unha merda. As miñas polémicas invítanme a eventos solteira. A palabra preguiza non está no noso diccionario. Que é moita presión, eu só feita presión, pero que é moita presión. E con máis e todo, esquecen os datos. E ollo piollo, porque vos propoñemos unha serie de probas extremas que se irán complicando a cada volta. Mercado sobre o universo que se va a voar a cabeza. Participamos. Que perdemos? Pois perdemos. Somos influencers. Non te coñece nin a túa nai. Do meño que hai. O teu editor faiche o 90% do traballo. Somos influencers. Aquí o único que nos move é a simple e pura diversión.